Para o Partido Socialista de Pontevedra, a concelleira e senadora do PP Pepa Pardo traizou onte na Cámara Alta os pontevedreses. A primeira vez que tivo que decidir entre defender os intereses da súa cidade ou defender os intereses de Alberto Núñez Feijóo e Isabel Díaz Ayuso, pois defendeu os intereses de Feijóo e de Ayuso. Vendeu a esta cidade, vendeunos a todos os veciños e veciñas por medrar no seu partido político e simplemente por quedar ben cos seus xefes políticos. Refírese Iván Puentes á votación na que Pardo, xunto aos demais senadores populares, votou en contra dos obxectivos de estabilidade orzamentaria para o conxunto de administracións públicas no período 2024-2026 expostos polo Goberno central. Se nos permitía aos concellos poder dispoñer de máis recursos para gastar durante o ano 2024. Concretamente, aos concellos permitíasenos aquelo que xa levamos aplicando nos últimos anos, é dicir, non se endurecían máis as circunstancias, que era rematar o exercicio en equilibrio orzamentario, é dicir, que non nos pudésemos endebedar, pero que tamén pudésemos gastar o 100% dos cartos que temos dispoñibles para invertir en obras, para invertir en servizos sociais. A maioría do PP na Cámara votou abaixo a proposta. No seu lugar, os concellos terán que pechar o 2024 cun 0,2% de superávit, reducindo así o gasto público. No caso Pontevedrés suporá, segundo Puentes, un recorte de 61 euros por veciño e un total de 5 millóns de euros. Rafa Domínguez cala ante a traición de Pepa Pardo votando en contra de Pontevedra no Senado, cala ante Alberto Núñez Feijóo. O que cabe preguntarse agora é que nos digan Pepa Pardo e Rafa Domínguez que obras, que subvencións, que axudas sociais, que contratacións de traballadores e traballadoras no Concello de Pontevedra ou que proxectos dos que se ían facer en Pontevedra durante este ano 2024 que sumasen eses 5 millóns de euros se van quedar no caixón. Para Puentes, esta votación supón tamén unha mostra da falta de liderado do presidente do PP en Pontevedra, Rafa Domínguez. Exixiulle que defenda os pontevedreses.